Outro éxito absoluto esa sección que estamos facendo reporteiros apadriñando cans para, pois, un pouco puxar pola súa adopción. E está funcionando espectacularmente porque xa case todos están adoptados. E, coidado, porque esta semana tocoume a min apadriñar a unha cadela que é maravillosa, Patuca. Moito ollo porque idesvos namorar da miña Patuca e estou convencido que se non adoptan hoxe, mañá pola mañá está dotada. Xa veredes, compañeiros. Home, seguro que sí, Adrián, porque de verdade que esta sección está sendo todo un exitazo. Nos propuxémonos, pois, que os nosos reporteiros amadriñaran e apadriñaran, pois, un canciño e, oi, é que mirade, xa está prácticamente todo adoptado. Que maravilla. Queda Dori, a de Llaiza, pero que claro, foi xusto a semana pasada. Ainda moita xente non vos deu tempo, pero aí está Dori e hoxe, xa dixo Adrián, hoxe preséntanos a Patuca e eu creo que isto vámoslo completar en nada, Bueno, non sabedes, de verdade, o gostazo que nos dá ver todo isto. Ao final estamos buscando unha nova familia, unha nova casiña a cans e cadelas que merecen, sen dúbida, unha segunda oportunidade. Xa levamos moitas adopcións, cousa maravillosa, e hoxe presentamos a Patuca. Como decía Adrián, unha cadela, bueno, idevos namorar dela un momento, con uns 2 aniños máis ou menos, super activa, precisa xente, iso sí, que lle guste sair a correr, a pasear, que teña unha finquiña incluso, porque mirade que enerxía, por favor. Señoras, señores, teño o privilexio de presentarlles a Patuca, a que probablemente sexa a mellor cadela de Galicia e de parte do estranxeiro. Van a alucinar. Óscar, eu estou namorado. Isto foi amor a primeira vista con Patuca. Comprensible. Fálanos de Patuca, por favor. Pois esta cadela é un encanto, como podes ver. É unha cadela que ten un nivel de actividade alto para xogar, para brincar e todo tal, pero depois tamén, cando vamos de paseo, vai de maravilla pola correa, compórtase ben, ten boa relación con outros animais, está sin probar con gatos, pero supoñemos que cos gatos sí que non vai ter boa relación, porque é unha cadela máis reactiva, pero con cans non hai ningún problema. Estuvo tanto con machos como con femias, é unha maravilla. O sea que familia con cans, familia con nenos, calquera familia é válida para ela. Gustanlle moitos mimos, ten 2 aniños e medio, e a ver se encontramos alguén que queira que sea da súa familia. Non me digan que isto non é para leválo para a casa. Mirade por aquí, Patuquiña. Leva aquí un aniño con vos, é un aniño espectacular. Un aniño moi ben, o único que nos guerrea un pouco é cando nos ve que marchamos, que salta algún murete que temos aquí para ir mirando en nós. Isto de que salten algún murete ou tal é moi típico dos cans aquí, porque botan tempo solos nos parques e tal. Cando vai para unha casa e comparten tempo ca familia, xa se asenta no sitio. Entón é recomendable que a xente que adote que os primeiros días que pasen un pouco de tempo con ela para que faga vínculo con eles. Un biquiño. Ai, biquiño, ai, que maravilla, Patuca. Que bonito. Ui, que me daba a patiña. Dalle a Patuca e todo. A Patuca. Dalle a Patuca. Patuca dá a Patuca. Nuria, que che parece Patuca? A verdad que un amoriño que se porta moi ben, Nótaselle na cariña que busca moito amor. Sentiña, non vos ides arrepentir. Óscar, últimos datos, eu creo que xa son suficientes, que a xente xa está enamorada de Patuca, pero raza de Patuca. A raza de Patuca é un cruce de Border Collie. Totalmente esterilizada. Totalmente, porque por lei todos os cans de adopción teñen que salir esterilizados, vacinados, desparasitados e con todo o protocolo feito. Como teñen que poñerse en contacto con vos para poder coñecer a Patuca e a ver se xurde o amor? Principalmente a través da nosa página web, xea.gal, ou vendo correo electrónico xea@xeagalicia.com. Non o dubiden, póñanse en contacto con Xea e veñan a coñecer a Patuca, porque se non o fan, vanse a arrepentir. Que si, Patuca? Un bico, Patuca, dame un biquiño. Biquiño, Patuca, biquiño.